ciencia de ida e volta. Imaxina por un intre que nada do que tiras desaparece realmente. Que cada envase, cada peza de roupa, cada obxecto que deixas atrás segue formando parte dunha cadea infinita. Agora para e pensa. Ese o problema non é o que consumimos, senón como o facemos. Estamos acostumadas e acostumados a vivir nun sistema onde todo ten un final rápido. Usar e tirar. Pero ese final, en realidade, nunca chega. Simplemente se acumula noutro lugar. E é aí onde comeza a historia que queremos contar hoxe. Porque existe outra maneira de facer as cousas. Un modelo que non remata, senón que se transforma. Onde os residuos deixan de ser lixo para converterse en recurso. Onde cada final pode ser, en realidade, un novo comezo. Neste episodio de Resto Cero, unha iniciativa da Unidade de Cultura Científica e de Innovación da Universidade de Vigo, co gallo do Día Internacional de Cero Refugallos, dentro do seu plan anual de actividades de divulgación Ciencia de ida e volta, e que conta coa colaboración da Fundación Española para a Ciencia e a Tecnoloxía do Ministerio de Ciencia e Innovación e Universidades, abrimos a porta á economía circular, da man do investigador Miguel Rodríguez. Benvidas e benvidos a este espazo onde descubriremos como a ciencia e a innovación están a cambiar a forma na que entendemos o mundo e como pequenas decisións poden formar parte dun cambio moito maior. Benvidos e moitas grazas tamén por participar neste serie de podcast Resto Cero ao alumnado do sexto de primaria do Plurilingüe de San Roque de Darbo en Cangas. Hola, saudamos a Mike, a Alex, a Mara, a Carla, a Marta e a Manuel. Hola, rapazada, que tal? Ben. E saudamos tamén a Miguel, que é catedrático do Departamento de Economía Aplicada e director do Grupo de Investigación GEN. Ademais, forma parte do Centro de Investigación Interuniversitario ECOVAS. O seu traballo de investigación céntrase no campo da economía circular e a eficiencia enerxética. Benvido, Miguel. Bo día, moitas gracias. Hola, Miguel. En primeiro lugar, poderías explicarnos en que consiste o teu traballo? Pois mira, consiste en pensar sobre os problemas que temos, como darlle solucións, e con esta axudar a que as empresas tomen decisións, a que os cidadáns actúen correctamente, por exemplo, no caso da economía circular, para que o impacto no medio ambiente sexa menor, e tamén para que os políticos podan tomar mellores decisións. É dicir, o que fago é todo o día estudar as cousas que pasan no noso redor, para dar información coa que tomar decisións e poder comportarnos mellor respecto ao medio ambiente. Hola, Miguel. Para que non saiba nada do tema, que é iso da economía circular? Pois a economía circular, dito así dunha maneira moi resumida, consistiría en buscar o xeito de que coas nosas decisións e as nosas accións teñamos o menor impacto posible na natureza. Nós, cando consumimos, compramos cousas, ao final producimos residuos, refugallos, ou as empresas cando están a producir produtos, ou os políticos, as administracións públicas cando toman decisións e deciden políticas sobre como debemos comportarnos, eso ten impactos na natureza. Entón, a economía circular o que busca é estrategias ou xeitos de facer, de consumir, de producir, para que o impacto, os danos que causemos na natureza sexan os menores posibles. E os podemos producir en dous momentos fundamentais. Unha, cando para producir cousas as empresas temos que tirar cousas da natureza, eso que fan os agricultores, os gandeiros fan eso, non? Ou as empresas cando producen un ordenador necesitan metal, entonces teñen que pedirlle aos mineiros que extraian cousas da natureza, entonces aí sempre estamos producindo impactos. Logo están as empresas que cando están producindo os produtos que consumimos, pois necesitan enerxía, queiman enerxía, e iso produce emisións, ou producen refugallos dos procesos que están xerando, e despois nós, ao final, pois cando consumimos, pois o vedes todos os días nas vosas casas, non? Tendes os caldeiros do liso que vamos a botar, e haberá que botarlo en algún sitio, e iso produce impactos na natureza, e cando nos estamos movendo con vehículos, pois tamén estamos queimando combustible, estamos producindo impactos na natureza. Entonces, a economía circular o que busca é reducir ao máximo posible os impactos que estamos causando na natureza con diversas estrategias. Miguel, o noso modelo de vida e de consumo está alterando profundamente o equilibrio do planeta. Crees que cambiar a forma na que xestionamos os residuos podería axudar a mellorar esta situación ou reverter algo dese dano?
Claro, e o podedes ver nas vosas casas. Nos, por exemplo, nas nosas vivendas, nas nosas casas, producimos moitos residuos. O que moita xente non sabe é que normalmente a metade dos residuos que producimos son bioresiduos, que restos de alimentos, do que nos sobra e sobre todo do que os refugallos que producimos cando elaboramos os alimentos, non? Sempre hai algo que desbotamos, as peladuras e cosas desas. Bueno, pois máis ou menos a metade dos residuos que producimos son bioresiduos. E o que poderíamos facer, en lugar de metelo na bolsa do lixo e enviálo lonxe para que fagan algo con eso, ás veces queimalo ou facer outra cousa, o que deberíamos facer é deixalo donde estamos, na nosa vivenda ou na nosa contorna, para facer compostaxe. Porque deste xeito, eso que é un dano, se non o tratamos ben, pode ser un dano para a natureza. Cando queimamos, producimos biotoxinas, producimos CO2 que producen cambio climático e iso é malo. Ou se o vertemos nun vertedoiro como se facía antes, ora faise menos ou moito menos, polo menos aquí na Galiza, pois producíanse contaminacións de acuíferos, da terra, por todo o que se produce aí cando se está descompoñendo os residuos cando non son tratados ben. Se en lugar de eso facemos compostaxe en casa con composteiros ou en zonas públicas ao lado dun parque onde sexa con composteiros comunitarios, eso que en principio iba a ser un mal vai a ser un ben, porque ao final é unha enmenda orgánica, é un fertilizante que podemos empregar no sardín, nas hortas, incluso para o monte. Entonces, é unha maneira de, cambiando os nosos comportamentos, pois melloramos os impactos, neste caso, reducimos os impactos ambientais e estamos facendo economía circular, que é do que se trata. Ou, moi importante, separar ben os residuos que xeramos, non? Separar os envases no contedor de envases, o papel no contedor de papel, o vidrio no contedor de vidrio, e o que non sexa nada deso, pois vai no resto, no contedor verde. Entonces, facer esa separación é moi importante, porque se vai todo misturado, o problema que temos é que intentar separar o que vai todo misturado é moi caro, porque hai que ter persoas, robots ou máquinas que separen eso. Cando nos facelo na nosa casa é moi sinxelo, dicir, bueno, isto meto no caldeiro do vidro, isto meto no caldeiro do papel, eso a nos non nos costa nada. Entonces, se o separamos na casa, eso reduce os custes de intentar reciclar algo, non? E facer economía circular, é moito máis barato cando separamos en casa. E ademais hai outra cousa, se separas as cousas na túa vivenda e o metes no contedor adecuado, eso fai que despois as empresas que teñen que reciclar todos esos produtos sexan moito máis sinxelo, porque cando misturas todo, contamínase e ás veces non é posible reciclar. Entón, separar é moito mellor. E hai outra cousa máis, e é que cando separamos nos nas nosas vivendas e metemos cada cousa no contedor que lle corresponde, o Concello salle moito máis barato xestionar os residuos, porque o Concello ten que pagarlle, por exemplo, a Sogama, que é a empresa pública que xestiona os residuos de case toda Galicia, ten que pagarlle por cada tonelada de residuos que lle envía para que faga algo con eso, non? Sen embargo, o que deitamos nos contedores de recollida selectiva, que nos van a pagar por eses residuos non é o Concello, senón as empresas que se dedican a facer reciclaxe. Entonces, cada vez que separamos os residuos, e estamos reducindo os gastos que ten que facer o Concello. Entonces o Concello terá máis gastos para a cultura, para bibliotecas, para deporte, para outras cousas. E iso está moi ben. Unha pregunta para vos, rapaces. Vos separades na casa? Vos sabedes máis ou menos que cousa vai no contedor amarelo, no azul? Contádeme, sí. Eu sí, incluso teño un composteiro na miña casa. E que tal a experiencia de ter un composteiro? Levas moito tempo usando composteiro? Bastante, desde a cuarentena, creo. E ben, non? Funciona todo ben? Sí. A que non produce cheiros, nin molestias, nin... Bueno, non me acerco moito ali, porque... Nada, seguide vos. Miguel, pódese cuantificar económicamente o dano ambiental xerado por produtos ou actividades? E como se realiza este proceso? Sí, pódese valorar. Por exemplo, hai moitos xeitos de valoralo. Ese é parte do meu traballo. Eu adícome basicamente a valorar económicamente os impactos dos danos ambientais e tamén a toda a cuestión que ten que ver con enerxía do cambio climático, as enerxías renovables, etc. No que se refire a túa pregunta, que como valorar económicamente o impacto ambiental, se ti, por exemplo, vives perto dunha zona que está medioambientalmente mal, coas augas contaminadas,
ti non vas a poder empregar esas augas para a túa vivenda. Entonces igual tes que empregar outras augas que veñen transportadas por onde sexa o medio, e eso a ti te vai a resultar máis caro. Entonces pode ser un xeito de valorar se ti, por culpa de un problema ambiental, tes que gastar máis en ter auga potable en mellores condicións, pois ese é un xeito. Ou se vives nunha zona medioambientalmente moi mala, a túa vivenda probablemente vai a valer menos do que vale unha vivenda que está nunha zoa en moi boas condicións medioambientais. Entonces esa diferencia de prezo da vivenda pode darche un valor dese impacto ambiental. Por exemplo, non é o mismo ter a túa vivenda ao lado de un parque ben cuidado que ao lado dunha zona que está abandonada, que hai un vertedoiro ao lado. A túa vivenda vai a ser diferente. Por eso a xente protesta moito cando lle van a instalar un vertedoiro ou un centro de tratamentos de residuos perto da súa casa, porque entende que eso lle provoca problemas, non? Entonces, ese pode ser unha forma de valorar os impactos ambientais, valores económicamente. Outra maneira, se ti un problema ambiental te está causando danos á túa saúde, pois tes que incurrir ti ou a administración pública, os Sergas en Galicia, en gastar máis en sanidade para curarte por esos problemas ambientais. Entonces, ese gasto é un xeito de medir cal é o valor económico dos impactos ambientais. Ou, bueno, isto podría ser algúns exemplos así moi sincelos de darvos unhas ideas de como podemos valorar económicamente os impactos ambientais. Como se mide unha empresa ou un país se é máis ou menos circular? En Galiza, que tal puntuación temos? Pois o xeito de medilo é analizando se nas súas actividades teñen un maior ou un menor impacto ambiental. Por exemplo, se unha empresa fai gastos para reducir o consumo de produtos que necesita para fabricar algo, imaginémonos que unha empresa diseña un novo sistema de producción para que para producir cada coche precise menos metal. Entonces ese é un xeito de facer economía circular, porque é necesario producir menos metal, polo tanto é necesario menos mineiría, menos impactos ambientais. Entonces un xeito de medir se unha empresa fai economía circular é medir cantos produtos necesita manexar para producir o que sexa que este producindo, ou cantos residuos ou refugallos produce no seu proceso para producir o produto que sexa. Poden ser alimentos, poden ser produtos como un ordenador, un coche, un automóvil, calquera cousa, non? Entón, basicamente, o que temos que facer é ver como se comporta, cantos materiais, produtos está manexando de todo tipo e preguntarlles ou analizar cantos esforzos fai por ser máis circular. Porque claro, non é o mismo a que te dediques. Se te dedicas a producir alimentos, tens que extraer cousas da natureza. Se és un banco, pois normalmente o banco traballa coas persoas, coa cabeza e inteligencia das persoas, fundamentalmente, tamén con ordenadores. Entonces, cada empresa e cada sector é diferente. En Galicia, como estamos? Pois estamos regular, como en toda España e en toda Europa, non? Hai iniciativas que se fan moi interesantes e hai máis cousas que se podría facer. Por exemplo, no ámbito dos metais, case todo se recicla, porque iso ten moito valor de mercado. No ámbito dos alimentos, recíclase ou inténtase reciclar bastante dentro das empresas, porque como teñen moita competencia de outras empresas do exterior, pois sempre buscan o xeito de reducir os seus gastos. E unha forma de reducir os gastos é reducir os refugallos, os residuos que están producindo, porque eso teñen que pagar para que alguén os xestione, faga algo con eso. Entonces buscan o xeito de o que hai moitos anos era un residuo, por exemplo, as augas de cocer mesilón ou as augas de cocer atún nas grandes conserveiras. Pois antes botábanse as rías, era un desastre. Desde hai moitos anos o que se fai é collen todo eso e con procesos físicos e químicos intentan extraer o que hai na auga. Na auga hai cousas moi interesantes, hai proteínas, hai grasas e fan cousas con eso para alimentación animal, para alimentación ás persoas, para farmacia, para cosmética, hai coláxeno, hai xelatina, se poden extraer de aí, hai cousas moi interesantes. E na industria do queixo pois, se producía moito lactosoro, que antes era un residuo, un líquido que queda despois de producir queixo.
E ora con eso se separa en diferentes componentes. Eso que antes era un residuo, que ahora non o é, casi non se desbota nada, e de aí tírase proteínas, grasas para producir alimentos, para producir cápsulas de medicamentos, para moitas cousas. Entonces, cada vez as empresas intentan reducir máis e máis os residuos que se fan, e aquí en Galicia, na industria alimentaria, faise moita economía circular. Cal é o nivel de implicación das empresas galegas? Depende do seu tamaño. Considérano como un obstáculo ou como unha oportunidade de negocio? Difícil a pregunta, Difícil porque hai dos dous tipos de empresas, probablemente. Evidentemente, as empresas máis grandes teñen máis cartos para poder investir e facer máis políticas de economía circular. Porque hai algúns procesos ou procedementos de economía circular, por exemplo, Gealsa, que é unha gran conserveira que está en Boiro e produce produtos como Rianseira, me parece que produce produtos para algunhas grandes cadenas de distribución de supermercados. Claro, para poder aproveitar as augas de cocción ou restos de atún que non poden ir na lata, pois necesitas unhas grandes instalacións para poder facer esos aproveitamentos, non? Pero as empresas pequenas tamén teñen o seu papel, poden facer cousas. Entonces, non é só un problema das grandes ou pequenas empresas, é un problema de actitude, de querer solucionar o problema. Nalgúns casos, facer economía circular é unha oportunidade, porque lle permite reducir os custos, o que ten que gastar en pagarlle a alguén para que xestione os seus refugallos, os seus residuos. Entonces, para eles é un aforro. Incluso ás veces, as empresas cobran por eso que antes era un residuo, porque hai outras empresas que o poden aproveitar moi ben para facer a alimentación animal. Por exemplo, os bagazos que se producen coa cerveza en Hijos de Ribera, en Arteixo, é dicir, Estrella Galicia, eso vai todo para alimentación animal, para pensos, é dicir, non se tira. Por poñer outro exemplo que non ten que ver coas conserveiras, non? Entonces, ás veces as empresas incluso poden obter ingresos facendo economía circular. Noutros casos non é posible, noutros casos teñen que gastar, e entonces hai empresas que teñen unha actitude máis por querer facer e contribuir á sociedade e mellorar a sociedade, e, bueno, pues sempre hai algunha empresa, como en todos os ámbitos, que o ve como un gasto que non lle rinde, non ve que a sociedade pode ver positivo ou negativamente a súa actitude, pero cada vez máis as empresas se lle pide máis gastar máis e facer máis pola economía circular, e o ven cada vez máis como unha oportunidade, porque cada vez en calquera política e a sociedade cada vez estamos pedindo ser máis circulares. Entonces, cada vez é máis unha oportunidade e cada vez é un pouco menos un problema facer a economía circular. Creo que Mike tiña unha pregunta, de feito, precisamente sobre isto, non? Que a veces falamos en xeral, pero queremos nomes, tamén máis nomes aínda, non? Grazas, Miguel. Poderías falarnos de algunha empresa que poida servir de modelo en canto a aplicación destes criterios de economía circular? A ver, eu falar dunha empresa como modelo non me atrevería a decir, porque todas teñen o seu branco e negro, non? Pero, bueno, xa vos adiantei algunha empresa, non? Por exemplo, por empresas chamativas que todos podemos coñecer, non? A empresa de cerveza, como os acabo de decir, aproveito os residuos de bagazo para alimentación animal. Xa están pensando en outros usos. Hai un uso que eu xa tiña identificado en moitos anos, que é, por exemplo, facer galletas cos bagazos. Entonces era a idea de beber unha cerveza acompañado de comerte unha cerveza, que era comer os bagazos. Sí. Isto en Bélxica xa hai anos que se está facendo, non? Non sabía por que non se está facendo, pero penso que xa teño un problema ali en Arteixo para facer isto. Está das conserveiras, das augas de cocción. Por exemplo, no atún, aproximadamente o 50% do atún pode ir na lata, pero que faz co resto? Entonces, co restos podense facer moitas cousas. Do resto do corpo, o que atún músculo, pois pode ir para a alimentación de animais, cans e gatos. Moitos alimentos de animais, de compañía, veñen de aí, desa vía, non? A parte que receitamos e non pode ir, pola razón que sexa, non por un problema sanitario, non pode ir alimentación humana, non? Pero despois nas cabezas as poden aproveitar con cocción para facer gelatinas, hai proteínas, non? Estos produtos que nos venden moitas veces de bebidas para deportistas con proteína e non sei que outros elementos. De onde ven esos elementos? Pois veñen de aí,
aí, ou da industria do leite. Hai empresas que fan queixo, por exemplo, Queixos Bama, ali non me atrevo a dicir onde é, porque igual me tapas. Están facendo moita economía circular, entonces agora, e estamos falando xa dunha empresa, non é unha enorme empresa, tampouco é unha pequeniña empresa, pero vamos, que é máis do ámbito das pequenas empresas, non? Penso eu. E está facendo, cos residuos que non pode aproveitar, está facendo agora unha instalación para producir biometano. Despois, con lactosoro, o ese líquido que quera despois de facer o queixo, o están aproveitando para separar a grasas, proteínas e facer diferentes produtos. Hai algunha empresa na Galiza, pola zona aí do queixo de Arzúa e esa zona, Galacteum, que xa hai anos a súa línea de negocio consistía en aproveitar os lactosoros de moitas queixerías para producir para separar grasas, proteínas, facer queixos crema, facer moitos produtos moi interesantes. E así poderíamos seguir. En Marrón Glacé, que é unha empresa que eu diría pequena en Ourense, que fan as castañas confitadas, que están boísimas. Que rico iso, Sí, están Se boísimas. non probaste, tens que probalas, Sí, pois as castañas que non valen para confitar, pois porque están rotas ou desfeitas, pois poden enviálas a facer fariñas, esa especie de zume azucarado que vai para facer o marrón glacé, o que lle sobra e podría ser un residuo, pois yo ceden ou yo venden, non sei como, os apicultores, porque hai moito azúcar e iso é moi bo para as abellas. Hai moitas empresas facendo moitas cousas. Sí, o que vemos é como que unha tónica xeral é que na industria alimentaria sí que hai unha importante capacidade e que se está aproveitando, non? E creo que tamén hai outros sectores que tamén nos interesan moito, non, Alex? Creo que tienes unha pregunta a ti sobre un sector específico. En canto ao sector enerxético, estamos avanzando cara a un modelo máis eficiente, cunha transición enerxética real, ou aínda hai moito camiño por facer e seguimos sendo grandes dependentes dos combustibles fósiles? Pois aí hai que como que dividir a cousa en dúas ramas ou dúas polas, non? Por un lado que temos a electricidade, que avanzouse moitísimo en enerxías renovables, xa non temos carbón. Gas natural reducimos, temos aínda bastante nuclear, pero hoxe en día máis da metade da produción eléctrica é renovable. E iso está moi ben, por un lado, porque reducimos o impacto ambiental cando producimos a enerxía renovable, e por outro lado, porque é moitísimo máis barata. Xa leva varios anos sendo moito máis barata que outros xeitos de producir. De feito, vos igual non o sabedes, porque non vos ten que preocupar a factura eléctrica das vosas vivendas, pero seguro que lle preguntades aos vosos pais e vos lo explicarán, que xa hai moitas horas do día na que a electricidade é gratis. Por exemplo, as fin de semana, casi toda a electricidade é gratis durante o día, porque hai sol e están as placas solares producindo. Incluso durante a semana prodúcense momentos de electricidade moi barata. Moi barata depende que tipo de tarifa teñas, claro. Depende da tarifa que teñas con que tratada. Se tes a tarifa regulada que é habitual para todo o mundo, eso de electricidade gratis non o verá. Eu, no meu caso, que teño a tarifa a mercado, o que digo mercado cada día é o que pago, polo tanto, os prezos varían para min, non teño prezos estables, entón hai moitas horas do día na que eu na miña vivenda teño electricidade gratis. Entón, esa é unha vía, e ese é o camiño, porque de aquí ao 2050, que parecíanos que está moi longe, pero xa non está tan longe, estamos en 25 anos, que, bueno... Sí. Non é Logo pasan. Sí. Pois vai a ter que ser casi todo o sistema enerxético eléctrico, case todo, boa parte del, e con enerxías renovables. Entón, necesitamos moito vento, moita solar, necesitamos despois almacenar a electricidade con baterías, hidroeléctricas, hai diferentes formas. Entón, esa é unha parte. A outra parte que ten que ver sobre todo con transporte, pero non só, aí, polo de agora vamos mal, o sea, quedanos moito camiño por facer, porque casi todo o transporte é gasolinas, gasóleos, é dicir, combustibles fósiles. O que facemos nos automóviles, transporte público de diverso tipo e despois o transporte de mercadorías. Entonces aí hai moito por facer. De feito, case toda a enerxía que consumimos, unha parte máis da metade da enerxía que consumimos na Galiza son enerxías fósiles porque dependemos moito dos combustibles fósiles para o transporte. E entonces aí está o camiño, electrificar todo o sistema de transporte, e iso vai a ser complexo,
porque temos que producir moita electricidade e que sexa renovable e despois podela tela nos vehículos. Entón necesitamos baterías. Entón aí temos un problema que ás veces despistámonos un pouco, non? Porque está moi ben falar de enerxías renovables, pero como producimos todos os trebellos, non? Como producimos os muiños, como producimos as placas fotovoltaicas e as baterías. As baterías necesitan moito litio, é algo que cambiamos de tecnoloxía, que parece que sí, que vamos a ir cara a outro tipo de tecnoloxía que non é o litio, o sodio, bueno, é unha cuestión química. Pero a minería do litio é un problema, porque en minería e podemos ter problemas de escasez, saberemos, non? Se vamos por aí, todas as baterías que vamos a precisar no 2050 para todo o mundo funcionando con enerxía renovable, pois vai a ser un problema poder dispoñer dela. Sobre todo se pensamos na escala de algúns países. Eu falo moito desto, non? Por exemplo, que os países se desenvolvan e vivan mellor e cada vez vivan máis parello ao ben que vivimos nós, pois eso está moi ben, é maravilloso, non? Que non haxa xente pobre, que o pase mal, que teña problemas de fame, vivendas que non son adecuadas, que teñan problemas para moverse, desplazarse. É un problema. Pero ahora imaginádevos que todo o mundo viva tan ben como a nós, e teñan tantos automóviles, e teñan casas tan grandes, e se alimenten tanto como a nós, tanto e tan ben, e se vistan tanto como a nós. Pois eso, para o mundo, é un reto. Non vou dicir que é un problema, porque sería un pouco hipócrita, non? Pero é un problema porque, por exemplo, China casi é o 20% da poboación do mundo. E medrou muitísimo nos últimos 20 anos, e como consecuencia que medrou moito, e polo tanto consume máis, porque ten máis cartos para gastar, ten máis renda, viven mellor, pois consumen máis, e iso fai que os recursos semellen ser máis escasos, non? Todos queremos competir polos recursos para facer cousas, producir cousas, e iso fixo que os mercados internacionais de materias primas, metal, produtos alimentarios e estas cousas, pois esan moito máis caros, e ven de aí. E eu o que penso ás veces é, bueno, que vai a pasar cando China ou India, que está tamén medrando moito, e agora mesmo xa é moito máis grande que China, pois siguen o ritmo de crecemento económico e mellora como fixo China nos últimos anos, pois onde vamos a ir? Pois onde vamos a ir? Unha espiral que non remata, claro. A ter que facer máis economía circular, porque o planeta non dá para máis, hai que facer moita economía circular. Bueno, Miguel, pois imos coa última pregunta, porque non temos moito tempo para máis, entón non sei se era quen tiña a última pregunta, creo que era Alex, non? Tiñas a última pregunta? Mara? Pois, Mara, adiante con esa pregunta. E ti crees que cada vez hai máis empresas que teñen en conta a economía circular? Por qué? Sí, cada vez as empresas teñen máis en conta a economía circular. Primeiro, porque fai que estén máis protegidas respecto do que pasa no mundo. Imaginadvos unha empresa que hoxe, en lugar de ter moi electrificado o seu proceso de producción, seguir empregando, por exemplo, para producir calor ou para producir o que sexa, non o sei, caldeiras de gasóleo. Pois co prezo que está hoxe en día, o prezo dos combustibles baseados no petróleo, pois eso fai que a súa empresa teña problemas de gastos porque se lle dispara. Entón, un xeito de que as empresas se protexan frente ao que poda pasar no mundo, guerras, conflitos, embargos ou que sei, é ser máis circular. Fronte a tendencia dos prezos nos mercados internacionais a que se incrementen, pois ser máis circular, porque canto máis circular menos dependes de, para facer un proceso, producir algo, menos depende de ter que ir aos mercados a comprar produtos. Entón fai que me protexa. Por eso a Comisión Europea, desde hai bastantes anos xa, 10, 15 anos, promove moito a idea de economía circular por un doble motivo. Non só porque é mellor para o medio ambiente, que o é, senón que económicamente tamén é mellor, porque se dependes menos de ter que traer produtos tirados da natureza, que a maioría deles en Europa veñen do estranxeiro, se cada vez dependes menos deso, porque fais máis economía circular, entonces cando haxa un conflicto no mundo estás un pouco máis protegido, que se non houberas feito de outro xeito. Entonces esa é unha maneira. E outra maneira na que as empresas tamén cada vez apostan máis por economía circular é como a Unión Europea promove moita economía circular e digamos que ten algúns obxectivos de
cumprimento para as grandes empresas para cumprir coas súas obrigas de facer economía circular lle piden ás empresas as que lle compran cousas que tamén teñen que axudar a ser un pouco máis circulares. Entonces, as pequenas e medianas empresas que dependen de grandes empresas para poder ter máis negocio e poder seguir traballando coas grandes empresas, teñen que axudarlles ás grandes empresas a ser máis circulares. Entonces, bueno, cada vez as empresas tenden a ser máis circulares por dos motivos. Porque os seus clientes pídenlle ser máis circulares, e os seus clientes podemos ser nós, nas nosas vivendas, cando vamos ás tendas a comprar, ou poden ser outras empresas, non? As empresas teñen como clientes, a maioría delas, outras empresas. Bueno, os clientes pídenlle ser máis circulares, e outro xeito tamén é porque así están máis protegidas respecto deste mundo tan tolo nos últimos anos, que parece que todo salta polos aires, non sabes que vai a pasar en cada momento. Entonces, bueno, vamos a ser un pouco máis circulares, vamos a depender un pouco menos dos demais e se estamos máis protegidos. Eu diría fundamentalmente esos dos motivos. Creo que queda unha pregunta no tinteiro, porque falamos moito ao longo deste tempo sobre as empresas, que é un dos pilares fundamentais das sociedades, das economías, pero creo que Manu ten unha pregunta tamén de algo que nos atinxe un pouco máis a nós e sobre todo a rapazada máis nova, non? Como podemos axudar os nenos a contribuir a esta economía circular? Podes axudar moitísimo. Por exemplo, na casa, axudar a separar os refugallos que estamos producindo, vale? O que ten que ir a envases, vai a envases, o vidrio, o papel, e axudar na casa a facer eso, e incluso acompañar, ou se podedes facelo vos mesmos, ir ao contedor de lixo e botar o lixo que seramos no contedor que lle adecuado. Ese é o primeiro. E despois, eso é na parte final. Pero tamén hai que poñer o foco, e isto é moi importante en economía circular, non poñer o foco na parte final do proceso, cando producimos refugallos e lixo, non? Senón na parte inicial, en como consumimos. Entonces, si queremos de verdad ter un menor impacto no medio ambiente, por exemplo, reducindo residuos, probablemente o que hai que facer é consumir menos, porque ás veces podemos vivir igual de ben e consumir menos. Entonces, non sei vos como influídes no consumo da vosa vivenda, da vosa familia, pero ás veces non hai por que cambiar a roupa cada ano. É dicir, a roupa podes empregala durante 2, 3... No voso caso, medrades rapidamente. Igual non é tanto caso, non? Pero os vosos pais ou irmáns maiores pode ser, non? Reducir o consumo na medida do posible. Usar a roupa dos curmáns, dos irmáns maiores, por exemplo, tamén un xeito de aforrar, non? Empregar a roupa durante máis tempo. Que se poida. Non andar cambiando. Os teléfonos ou no que sei, trebellos non andar cambiando cada 2 por 3. Non ter o capricho de comprar algo que apenas vas a empregar, porque eso, para producir ese produto, hubo que facer impactos no medio ambiente. E cando dices de empregar despois de unha semana ou un mes, pois eso, ao final, convertese en un refugallo. Entón, é un problema, non? Eso en xeral para os nenos. E para os pais, na mesma idea, e ás veces nos obsesionamos moito por mercar cousas novas cando non o precisamos. E ás veces para cousas que vamos a empregar pouco, a mellor idea sería alugar un produto para que o necesitas comprar. Se o vas a empregar 1 ou 2 veces ao ano, aluga, que hai empresas que te alugan máquinas que son moi baratas. E en xeral, na medida do posible, cando nos movamos, pois empregar as pernas que vou para a saúde, andar, e se é posible, que sei que aquí nun entorno que non é unha gran cidade como é Cangas, pois é un pouco máis complexo, non? Pero sempre que sexa posible e razoable, pois empregar o transporte urbano, que eso está ben. Pois sabemos que nos pequenos xestos podemos facer grandes contribucións a manter viva pois o noso planeta grazas a esta economía circular. Entón, nada, quero que agradezamos a Miguel a súa contribución neste podcast de Resto Cero e, por suposto, os nosos super entrevistadores que o fixeste de maravilla, todos e todas. Así que moitas grazas a Mike, a Alex, a Mara, a Carla, a Marta e a Manuel. E vémonos no seguinte programa. Moi ben, moitas gracias.